Eras todo o que agordamos? Sí, Pepe, sí. Trouxeches o saco? Sí, Pepe, sí. Recorda non chamarme por el nome! Sí, Pepe, sí. Digo, sí, home, sí. Vale, pois entón todo está preparado, non? Sí, home, sí. Escoltámonos alí, vamos! Profe, han secuestrado a unha nena! Ai, por Deus, a quen secuestraron? A Susana, profe, a Susana! Hai que chamar a policía. Emerxencias 112, dígame en que podo axudala. Pois unha nena foi secuestrada na milla. Alguén viu o secuestrador, saben onde foi? Pois xa cho dixen, na milla, unha nena viu os secuestradores. Vale, tranquila. Irá unha patrulla de Garda Civil. Irán dous porque os demais están facendo unha misión case imposible. Pois que non tarden, por favor. Axúdame. Alumnos cargan el fuerte, donde se escucha una batería y un órgano. Mira. Por fin chegastes. Bo día, tranquilícese e dígame todo o que pasou. O que pasou foi que unha nena parouse a atar os cordóns e secuestrarona. Só sei iso. Pero que iso da milla? A milla é caminata que facemos todos os días. Ah, agora entendo. Saben que curso está o alumno que foi testigo do que pasou? En terceiro de primaria. Podemos ir a preguntarlle algunhas cousas? Sí, acompáñavos. Onde podemos falar con el? Pois levamos a milla que nos cante onde correu. Que boa idea. Pero vamos, que non perdades tempo. Mira. Alumnos caminan en la milla, el sol los guía, el tiempo brilla. Policías entrevistan testigos, miradas serias, sin peligro. Ti vai pola dereita e eu vou pola esquerda. Vale, se atopo unha pista avísote. Atopei un papel! Atopei un zapato! Aquí tamén hai un papel! ¡Qué despistados! Que ocorreu? Por que as profes nos traen aquí sen decir nada? Ai, a nosa nena querida non terá coronavirus. Non nos preocupemos aínda, non sabemos que podrá pasar. Mira, hai dos policías, terá que ser algo terrible. Xa o veremos. Con lágrimas en la mirada, recuerdos de su canija, esperanza aplazada. ¿Qué le habrá ocurrido a su querida?
ocorreu? A nosa nena non terá coronavirus? Non, é que secuestraron a súa nena. Ai, miña nena querida, como pasou? O testigo dixo de que levaban que iban de negro e que levaban unha máscara que era imposible de recoñecer. Tranquila, que nos imos tomar isto moi en serio. Seguro que atopamos moi pronto. Aquí están todas as pistas. A ver, na pista número 1 a mensaxe está escrita de forma rara. Home, ti non sabes de nada, eu teño un espello. Di que non te esqueces dos 7 números ao revés. Unha contrasinal? Pois pode ser, apartamoremos co seguinte papel. Estou chea de xoguetes. Son pequena, os pequenos acuden a min no recreo. Que poderá ser? Eureka! É a casiña dos xoguetes! Pois vamos! Levanta a marmota! Mira, parece sangue. Deixa iso agora, despois nos encargamos. Mira, un código de 7 cifras. A ti ocorrese algún? Probemos con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acabo de lembrar da pista do espello. Falaba de 7 números ao revés. O conseguímolo, choca! Todo despexado. Como estás, Susana? Fixeronche algún dano? Non, estou ben. Pero, entón, por que tes sangue aí? É porque me din con o cello a intentar abrir a porta. Entón o rastro que atopamos antes de sangue non é teu? É porque lle din un golpe ao secuestrador e escoitei quen se bancara. Ben feito, levaremoste con os teus pais. Noche sin fin. Pobrecita Susana, sollozos bajo el confín.